Chega Making Movies, unha viaxe detrás das cámaras. Máis de 100 lotes de materiais e pezas orixinais empregadas en filmes tan icónicos como a triloxía de Star Wars e Indiana Jones ou a película Alien, el octavo pasajero. Making Movies trae a Ourense desde debuxos conceptuais, atrezo ou guións ata bestiario, claquetas ou armas que formaron parte destas películas recoñecidas por todos. Deste xeito, danse a coñecer as diferentes disciplinas que forman parte do proceso creativo da sétima arte. A mostra poderá visitarse ata o 2 de novembro e contará con visitas guiadas.